Pois moi bo día a todos e a todas. Presentamos o programa completo das Festas do Apóstolo, que segue a liña de anos anteriores, con programación diversa, inclusiva, para todos os públicos e poñendo en pé de igualdade a cultura de noso con outras manifestacións artísticas chegadas de outras latitudes. Mais, en primeiro lugar, comezaremos falando da imaxe e para iso temos hoxe aquí a súa autora, que é Iria Aldegunde. Iria é unha ilustradora compostelá que compaxinou os seus estudos de filoloxía coa súa formación en cómic na Escola Profesional de Banda Deseñada O Garaxe Hermético de Pontevedra, participou nos libros colectivos Florencio no ano 2022 e Gaspariño 21 no ano 2023 e no 24 adaptou a cómic Memorias dun neno labrego de Xosé Vilas. Por lo tanto, vai ter un ano que ven moviño. Ben, entón, antes de pasar ao programa en sí, deixo a palabra a Iria para que explique o que é o cartel do Apóstolo. Moi ben, graciñas a todos. Graciñas, antes de nada. Ben, este ano queríamos homenaxear a figura do natural de Coruña, pero que de corazón tamén poderíamos dicir que é compostelá, Camilo Díaz Baliño. El fixera durante moitísimos anos os cartéis das Festas do Apóstolo. Para isto eu quería tamén homenaxear a súa figura dentro do que era a propia composición, a propia figura central que está baseada a figura feminina alegórica do país, do famoso Estatuto de Galicia de 1936. Aquí podemos ver unha configuración que, segundo Díaz Baliño, en palabras de Risco, era unha unión, un casamento do ideal coa esperanza que se pode ver no verde da noria, a noria tamén como un elemento vital para poder seguir para adiante, sempre, coa felicidade, despois a tradición, vendo no púrpura, o púrpura sendo un elemento da Igrexa, dos cardeais, da fe, da esperanza tamén, da liberdade, e despois do azul. O azul que collín basicamente da segunda etapa de Díaz Baliño, eran uns azuis moi solemnes, máis o que era a composición gráfica de etapas posteriores, máis simbólicas. Entón eu quería facer todo ese casamento nunha especie de un cartel moito máis simbólico, máis esperanzador e bonito, que tivese que ver tamén con toda a tradición compostelá, pero cun sentido de alegría afianzado aquí na cidade. Se queredes fazer agora preguntas a elos, non ao final, eu sigo co programa. A idea que de propoñarlle a Iria un cartaz vinculado coa memoria con Díaz Baliño é que sabedes que ano 26, ano da memoria, cúmplense 90 anos do asesinato de Lorca, de Anxe Casal e de Díaz Baliño. Entón, Díaz Baliño, cando foi asesinado, levaba 10 anos sendo autor dos cartéis das Festas de Santiago. Entón, por aí era por onde foi a proposta que lle fixemos a Iria e creo que moi ben, recolle moi ben todo o que é a cartelería de Díaz Baliño. Entón, si os parece, sigo e logo despois, se queredes facedes a ela as preguntas. Ben, pois seguindo co programa, está feito buscando o disfrute da xente, dende a calidade e diversidade cultural e para que chegue a todas as idades. Por iso que o estilo versátil centrado na música clásica da Real Filarmonía para comezar as festas o día 22 dará paso no mesmo escenario o rígido londinense Julian Marley o día 23. Na véspera do día grande, xa todas sabedes que poderemos gozar da música tradicional mexicana de Lila Downs e da mestura pop tradicional galega da latinoamericana de Belén Tajas. O día 25 serán as xornadas do folclore para ir abrindo boca de cara á xornada do domingo co Trazfest, con música, artesanía, animación, a Banda Municipal de Música de Santiago con Pedro Lamas, o Día do Traxe. En definitiva, máis de 12 horas de música de inspiración tradicional con participación de artistas de Galiza, Argentina, Portugal, Escocia e Castela. O luns chega con forza o rock and roll da banda gaditana La Perra Blanco, en contraste co que atoparemos o martes 28 cunha festa xitana galega que é a Tarara, con moito flamenco galego e non galego. Mais pasado o Ecuador das festas non podía faltar o rap, que ven da man da madrileña Bebis de la Rosa, o mércores 29.
máis impulsora do rap rural, non estará soa na Quintana. E ao escenario tamén subirá Eris Mackenzie, con fusión de electrónica con música galega. O xoves 30 sobe ao escenario a banda de mulleres de indie rock Xego, no que será o concerto Estrella Galicia destas festas, e xa sabedes que o ramo escenario da Quintana poñerallo a música en galego de Derrápanse. En resumo, pasarán polo escenario da Quintana entre o 22 e o 31 de xullo, entre outros, a Real Filarmonía, Julian Marley, Belén Tajes, Lila Downs, La Perra Blanco, o mellor do flamenco, Bebis de la Rosa, Eris Mackenzie, Xego e Derrápanse, entre outros. As orquestras da Alameda, o xoves 23 estará a Orquestra Finisterre, o 24 a Compostela, o 25 Tania Beiras e los Cumbia Pop, o 30 Costa Dorada e o 31 Suavecito. Tampouco faltarán a cita coas festas a música de cámara dos peregrinos musicais, o luns 27 e mércores 29 no Teatro Principal e o martes 28 en San Martiño Pinario. Repetimos, ademais, un éxito de anos pasados como é o ciclo Compostela Cinema, con proxeccións de luns 27 a xoves 30 na Praza da Lavacolla, Praza da Veciñanza na Gracia, exterior do Centro Sociocultural de Verdía e remataremos no Parque Eugenio Granel. A música tradicional da nosa cidade estará ben representada polos grupos Muiñeiros do Sarela, Pana Raiada, o Castro de Figueiras, Pena Maior de Marrozos e o grupo Novo Río Sarela nas alboradas que percorrerán a cidade nas mañás das festas. Sen esquecer como peche o día 31 os cantos de taberna, que se nos barrios de San Lázaro e en San Pedro, con Xirandaina e os Estalotes. Xadrez ao aire libre na Alameda, baile moderno na Quintana, a festa pícara o día 23 no Parque de Galeras de 5:30 a 9, non falta de nada, só ganas de pasalo ben. Compre lembrar que as atraccións da Alameda terán horario inclusivo sen ruído o 21, 28 e 29, de 5 a 7 da tarde. E tamén na Alameda estará instalado o punto lila do 22 ao 31 de xullo, de 8 a 1 da mañá. Sen esquecer o falado a semana pasada, lembrade o espectáculo de luz sobre a fachada Raxoi os días 24, 25 e 26 e, por suposto, os fogos a cargo da empresa Mediterránea o día 24 e o día 31. E sen máis, só me queda desexarvos que gocedes, bailedes, riades. As festas son para divertirse e vémonos no campo da festa, ainda que non sabemos de ver nesta sala de prensa porque temos o pregoeiro en Capilla.